O presidente da Deputación da Coruña desprazouse ata Boiro para supervisar algunhas das actuacións executadas en estradas de titularidade provincial con fondos propios. Estas obras están feitas con fondos propios da Deputación, pero son vías provinciales, de titularidade provincial, e cada ano incrementamos os orzamentos significativamente, porque claro, es que a Deputación ten 200 anos de vida, non existía autonomía cando as vías provinciais eran as principales vías xunto coas do Estado, non? Por tanto, temos moitísimos quilómetros, máis de 2000 quilómetros de estradas en toda a provincia, e moitas delas que non están en condicións tan boas como están, e moito menos necesitan, por tanto, inversión clara, non? E cada ano pois, incrementamos na medida das nosas posibilidades esa partida orzamentaria. A actuación máis inmediata é a reforma da estrada de P1102 entre Cespón e Vidres, que rematou recentemente despois de varios atrancos derivados da complexidade da tramitación das propias obras. O presidente provincial destacou a mellora das comunicacións e da seguridade que supón a renovación desta estrada, que conta cun grande tránsito de vehículos dada a alta densidade de poboación e que dá acceso ao Centro Arqueolóxico do Barbanza. Unha obra que tocaba facer porque está vinculada á seguridade vial, era unha estrada moi transitada, a que saían moitas vivendas, e a verdade que non tiña o ancho adecuado, nin tiña beira rúas, era unha petición lóxica, non? Despois os veciños e veciñas tiveron que soportar unhas obras demasiado longas, con un montón de obstáculos que ao final a burocracia o que fai que a xente non entenda, cando a parte difícil é conseguir os recursos económicos, despois aliamos coa burocracia, pero é imposible non facelo. Simplemente que a conclusión final da xente seña que mereceu a pena o suplicio de aguantar as obras. Eu creo que vivir agora de cara a esta estrada pois é vivir de outra maneira diferente, as propiedades se revalorizan, a seguridade vial está garantida, e ao final tamén poñemos en valor o centro de Neixón, que creo que é fundamental. Moi contentos e agradecerlle todas as facilidades ao alcalde de Boiro e ao Concello de Boiro, e tamén, lóxicamente, os veciños a súa execución. O alcalde de Boiro agradeceu o esforzo inversor do ente provincial nesta actuación e gabou a paciencia dos veciños que poden por fin disfrutar desta renovada vía. Al fin rematouse a DP 1102 de Cespón a Vidres. A verdade que acabamos de percorrerla ahora co presidente da Diputación e a verdade que quedou moi ben. A verdade que espero que os veciños, pues bueno, si é verdade que tuveron que ter esa paciencia durante moitas obras, durante moito tempo cas obras, pero creo que a espera valeu a pena. Eu xa dicía naquel momento que había que esperar a estar rematadas para facer unha valoración. Eu creo que a valoración por parte do Concello é moi positiva. Eu espero que os veciños pois, teñan esa apreciación tamén como teño eu, e vai, preto casi 2 kilómetros que non só vai de servicio aos veciños, sino tamén ao Centro de Interpretación de Neixón, un centro que visita moita xente do lugar e de fora de Boiro e de toda a comunidade autónoma, e eu creo que é unha boa obra e unha inversión forte por parte da Diputación, e eu quero dar as gracias personalmente ao seu presidente por esta aposta, e que contar con Boiro e por suposto con esta obra. Aproveitando a súa presenza en Boiro, Valentín González Formoso fixo entrega ao Concello dun novo vehículo que se destinará ao Departamento de Servizos Sociais, principalmente para o traslado de material nas asistencias domiciliarias. Vai ser destinada a política social para trasladar todas as camas articuladas e as grúas aos domicilios das persoas que teñen algunha dificultad, non? E a verdade é que estábamos facendo ese traslado de forma moi precaria. Neste momento, isto venos moi ben. Tamén van a utilizar as asistentes sociales para visitar os domicilios, e tamén para o traslado dos alimentos de Cáritas, que están facendo os propios usuarios ata Santiago, e a verdade que este ano pasado baixamos 31 toneladas de alimentos, estáse incrementando, e a verdade que era unha necesidade, non? E gracias á Diputación da Coruña vamos a ter este vehículo para todas estas labores, e a verdade que o traballo que está facendo en política social é moi grande e nos vai vir moi ben. Temos camas articuladas, temos tamén grúas, estamos utilizando o POS social para a compra destes arteluxos, e que son moi aceptados polos usuarios e que lle veñen moi ben, e non teñen que facer esa aposta económica, non?
Nesta liña, o presidente provincial destacou a aposta da Deputación polo eido social, co reforzo do servizo de axuda no fogar e o incremento do post social. Cando ideamos o plan único, o baseamos nos principios de autonomía local, é dicir, para que os concellos, en función das necesidades que tuveran a nivel local, tomaran a súa decisión inversora. Tamén incrementamos económicamente o post de 24,5 millóns de euros a casi 100 prácticamente todos os anos. E ademais deso decidimos garantir, por riba de todo, por riba incluso da autonomía municipal, pois unha partida específica importante cada ano para que se adicara a gastos sociais, que cubrira pois un amplio elenco do que é o catálogo de gastos sociais, non? Dende a adquisición de activos como pode ser unha furgoneta ou grúas para atender aos enfermos dependentes, ata pagar horas de dependencia, ata 400.000 horas máis que pagamos nós sin ter competencias na materia, pero entendíamos que coa cobertura que dá a Xunta de Galicia non é suficiente para atender as necesidades dos concellos, non? E por eso creo que estamos no camiño axeitado. Este ano incluso incrementaremos a partida, porque entendemos que esas necesidades conleva intentar reducir tamén as listas de espera, as listas de agarda que hai nos concellos, e ademais tendo en conta o aumento considerable de custes que ten agora mesmo os servizos de dependencia e de axuda no fogar dos propios concellos.